Coa chegada do bo tempo, a vixilancia das praias ante o coronavirus é unha das cuestións que máis preocupa aos concellos. A Xunta vén de anunciar que establecerá convenios cos medianos e pequenos municipios para axudalos a asumir este esforzo, cun orzamento total de 1.100.000 euros. As axudas que a Xunta de Galicia decidiu establecer para garantir, unha asistencia ás praias con todas as garantías para todos aqueles que decidan achegarse, que agardamos que sexa moita xente como todos os lados, pero con todas as garantías que este ano estamos obrigados a impoñer e que obriga aos concellos son os esforzos para os cales, sobre todo os de menor tamaño, necesitan axuda. Tamén unha incógnita do que vai a vir pasando entre número de visitantes e restriccións que estamos seguros que vai a haber, e esta é unha medida que nos vai axudar a paliar un pouquiño esa incertidumbre, a poder axudar aos nosos veciños e tamén visitantes a disfrutar do verán con todas as garantías ou as máximas garantías posibles. A contratación de máis persoal será outra das liñas nas que a Administración Autonómica apoiará as necesidades dos concellos, unha medida que complementará a función dos efectivos de socorrismo que xa teñen a súa tarefa asignada. Profesionais do socorrismo teñen as tarefas moi concretas, que son as que teñen que seguir cumprindo estritamente, polo tanto, debe haber outro persoal que colabore este ano con eles para todo o que ten que ver co limpeza extra que sin dúbida vai haber que facer, coa control de que se están cumprindo todas as garantías sanitarias e, por lo tanto, fará falta contratar novo persoal e ese persoal dispón os gastos os concellos, a eso se dirixen estas axudas. Ademais, a Xunta abre a porta a colaboración na adquisición de medios para a limpeza das praias e das súas instalacións comúns, así como da recollida de residuos. Para a Rueda, esta cooperación entre administracións é fundamental para a recuperación económica. Actividade de lecer que a todos nos gusta, pero que este ano somos conscientes de que hai que facer con as especiais condicións, con todas as garantías sanitarias, e para que todo o mundo que acuda ás praias sepa que hai que cumprir unhas normas, pero que van en beneficio de todos. Con estes convenios, o Executivo Autonómico busca axudar a garantir un uso seguro dos espazos públicos e, en concreto, das praias, que constitúen un dos principais focos de atracción de turistas durante o verán.